E, bueno, a miña pintura foi evolucionando desde cando era mozo, cando tiña esos 15, 16 anos, iba moito a pintar ao campo, non? Pintura natural, con caballete, bueno, se miras nas películas, se parece máis cousa antigua, pero... E aí realmente onde penso que me forjei, non? Na naturaleza pintando. Despois fui evolucionando por distintos estilos, moi parellos tamén a evolución da mente, de certa maneira, que fui pasando dun paisajismo, dun naturalismo, a un certo surrealismo xa unha edad adolescente, hasta incluso 20 e tantos anos, ¿no? Despois por un certo simbolismo, un emblematismo, un expresionismo, hasta finalmente pues decantarme un pouco en esto que podedes ver un poquinho por aquí, ¿no? Que é a abstracción, ¿no? En esa abstracción eu procuro moito traballar o que as apariencias, con eso quería explicar, que non sea a apariencia convencional, sino a base de producir eu mesmo as pinturas con distintos pigmentos, intentar dar unha tona diferente, unha fe diferente ás obras, que sea un pouco diferente do que, un pouco non, bastante diferente do que en sí os produtos convencionales, non? É dicir, que óleo ou acrílico, non? Entonces, si vos fixades un pouco, por exemplo, neste caso que ten un exemplo da luna, pues, bueno, a apariencia é totalmente distinta ao satinado e ao cheo que producen os materiales convencionales. Ben, eu fixemos unha selección aquí de formatos de cadros de gran formato que van un pouco, bueno, penso que irán máis ou menos uns 8 anos, non? E así das diferentes perspectivas desde un ámbito pues, máis abstracto, máis formalista, hacia un ámbito máis algo máis figurativo, ¿no? Incluso por outro lado tamén a unha certa geometría. Bueno, todo isto quero decirvos que a mí me gustaría que hubiera un diálogo, es decir, todo o que querades preguntar en calquera momento, porque si no é un monólogo, e o monólogo este é o xeito, pero entonces, bueno, quero decir que en calquera momento podes preguntar calquera cousa sobre os materiales, sobre o que querades. Bueno, unha característica que descubreu de certa maneira Leonardo da Vinci, que é el esfumato, ¿no? O sea, que todas as manchas non acaban ali nunha línea, ¿no? Sino que de certa maneira pues, van devalando cara a outras manchas, ¿no? E iso é o que forma os contornos, ¿no? Totalmente diferente ao que é o dibuixo que encuadra as manchas, ¿no? Entonces, claro, arrancamos aquí pues, desde un color pasamos casi, ¿no? Esto que me refero, ¿no? El esfumato, ¿no? E pasas as outras cores, ¿no? Entonces tamén procuro buscar unhas cores non só a materia, sino con as cores diferentes, ¿no? As diferentes das que nos encontramos, intentar un pouco con eso. Tamén é unha das temas que eu teño moito. Con unha especie de ceras, e depois hai pigmentos, e tamén hai acrílico, que os verdes que están aí medio virados para blanco, pois son de acrílico normal. Entonces, o uso de diferentes materiales en certa maneira te dan distintas luminosidades, distintas presencias que enriquecen un pouco a linguaxe do cadro. É moi importante experimentar sempre, é moi importante. Para mí, de feito, o descubrimento dos pigmentos levaron un cambio total na pintura. A facer a pintura levou un cambio total, porque, bueno, hai cores nos pigmentos que son totalmente reproducibles en lo que nos materiales industriales, bueno, de bellas artes que pode haber. Sempre hai algún campo para investigar, ¿no? Cando parece que todo está investigado, pero ainda quedan cosas por investigar. Unha peza, por exemplo, deste, máis ou menos de formato, que son de 2x2 aproximadamente, normalmente pode levar 2 semanas traballando bastante duro, ¿no? Porque ese, por exemplo, pues no, pero este sin embargo, pues sí, es decir, hai cadros que a veces salen bastante directamente, ¿no? E outros que se complican, e cando se complican, complícanse un montón. É que dibujas antes para máis ou menos ter unha idea ou... No, normalmente... Si hai un boceto previo, non? Era a pregunta que iba a formular. No, eu normalmente parto dunha idea abstrata e mental, ¿no? O que decían os italianos a diseña, ¿no? Primeiro, ¿no? El diseño mental, e normalmente xa teño un pouco na cabeza o que vou facer e con que vou a xogar, non?
non a apariencia definitiva da obra, non? Pero sí o con que quero traballar, non? En ese cadro, non? Entonces o cadro moitas veces, claro, é que de certa maneira é como casi, eu digo moitas veces, non? Bastante recurrente, como se fora unha peza de jazz, non? Estás dando notas, hasta que te parece un pouco la melodía, non? E entonces de alguna maneira aí é onde empezas realmente a darle xa conformación ao cuadro, non? Cando empezas a traballar xa en unha dirección concreta, non? E entonces, pues bueno, despois finalmente casi sempre hai unha última man de pulido, de igualación, de exprimir algunhas cousas, non? Como de presentación final, non? Casi sempre, non? Pero xa te digo que, por exemplo, bueno, xa ten tempo, pero ese seguramente pues, durou bastante menos a ejecución que este, porque este é unha ejecución bastante directa. E a máis, vos, si mirades con calma, vos dades de conta que é unha ejecución directa, porque la primera mano aí é unha man de negro toda, bastante chorreones, ¿no? Bastante líquida, ¿no? Que ainda se percibe por aí. Despois, pues bueno, é unha ejecución bastante directa. Quizás a mellor, despois os cuadros, unha vez feitos, ainda quedan aquí, como por así decirlo, un reposo, ¿no? A ver si precisan de algo, ou hai que quitar algo, ainda non estás contento. Entonces, pues bueno, pues aquelo verde, me acordo perfectamente, aquelas ondas verdes, pues fueron un engadido, ¿no? Un engadido un pouco a posterior, ¿no? Dicir que non é que acabes e digas, tío, pasas para trascenda, ¿no? Sino que de certa maneira sigues convivindo en él, incluso actuando en él. Despois, a ese nivel de pregunta, se podo ampliar un pouco, que dicir, normalmente nunca traballo en unha peza sola, normalmente traballo en dúas pezas a mellor de formato grande e 3 ou 4 do formato pequeno, ¿no? Más ou menos traballo en ese nivel, pues vas acabando máis unha, vas para outra e así, pero decir, o tempo é unha cosa bastante relativa, porque incluso a mí a veces dame máis traballo unha peza pequena que unha peza grande, ¿no? A non ser que sea moi grande. Se é moi grande, sí, porque xa pola labor física, pues xa exactamente se me explica. A mí me gusta moito este formato, e os explico por qué. A mí me gusta moito este formato porque este formato abarco. Eu abarco perfectamente, que non teño que ir dun lado para outro, non? Entonces, eu a hora de dar un manchón, que se tú queres dar esta mancha e queres la facer de 4 metros, tes un problema técnico gordísimo, porque como checas hasta lá para que teña o ritmo a mancha, entendes? Non eres capaz de levar hasta lá. Entonces aquí podes, entendes, abarcar todo o cuadro. O cuadro garda unha certa armonía, non é importante a medida, buscar un pouco as medidas que se queren, non? Antes estivemos falando precisamente deste tema, que creo que está moi en relación co teu arte, que é a importancia do xestual. Sí, a importancia do xestual. Sí, claro. A eso me estaba referindo ahora precisamente, decir, e isto aparte que cando o cadro necesita duns elementos constructivos máis alá do xesto, os cuadros, a mí polo menos é o que me acontece, se convirten en algo máis formal. Cando digo máis formal, quer decir, algo máis constructivo, é dicir, ahora me leva máis a un pouco que me preguntabas ti, me leva máis ao boceto. Teño que ter o cuadro un pouco estructurado, porque senón non podo abarcar. É dicir, se eu quero facer unha mancha de ali para pasar ali, pues teño que ter xa algo para facelo. Despois teño que seguir para outra cosa. Sin embargo, aquí sempre podo estar pintando o todo, de certa maneira, non? Eu podo sempre pintar todo o cuadro. Se en cada sesión que pinte, podo pintar toda a superficie. E entonces, pues, eu creo que os cuadros dese tipo manteñen moito máis un certo lirismo, unha certa poética e unha impronta máis fresca que os que son, bueno, un pouco máis grandes que estes, non? Cando te vas a 4 ou 5 metros e de feito ves, cando miras cuadros de 4 ou 5 metros, que sempre son composiciones que de certa maneira, claro, que son casi murales, é dicir, todo ten que estar un pouco xa predeterminado onde vai ir un pouco, non? Entón, si cando faz un cuadro grande, sí que me preocupa bastante máis grande que este, sí que me preocupa bastante máis o que o boceto, non? Para un autor, sea pintor, escultor, pues de visual, de cine o gráfico, lo que sea, eu considero que encontrar un lenguaje propio, non? Un lenguaje propio para falar, non? Entonces, o lenguaje propio, de certa maneira, é o que ao final é o estilo e é o que te diferencia dos outros, non? E prácticamente pasas toda a vida intentando singularizarte en ese aspecto, non? Entonces, que pasa? Pues sí, como podedes ver na miña pintura, pues bueno, hai nuclearizaciones de manchas, non? Unha especie de círculos máis ou menos